A AMPA e o Conservatorio de Noia impulsan un obradoiro centrado no mantemento e reparación de instrumentos de vento madeira. Estará impartido polo luthier Pablo Pascual e quedan poucas prazas libres. O Conservatorio Profesional de Noia Felipe Paz Carvajal desenvolverá o día 13 unha nova actividade. Está vencellada á música, pero nesta ocasión aprenderase a manter e reparar instrumentos de vento madeira. Organizamos dende o Conservatorio de Noia, coa colaboración da AMPA, dirixido tanto ao alumnado de vento madeira como ao profesorado e calquera outra persoa que este interesada no tema. En principio o facemos como formación complementaria á formación que reciben didáctica no Conservatorio. Vai a ser o día 13 de decembro, sábado pola mañán, 4 horas. Vai no impartir Pablo Pascual, un luthier. E realizarase no Casino de Noia. O principal obxectivo que se persegue con esta formación é poidan coñecer máis o instrumento, que sepan cal é a procedencia das madeiras normalmente de como se utilizan, que sepan cambiar unha zapatilla, mirar como se limpia ben un instrumento, os cuidados que ten que ter, eso principalmente. Está dirixido tanto ao alumnado como profesorado. É un curso onde os instrumentos de vento madeira non teñen por que ser só os típicos que damos no conservatorio, sino que tamén está aberto a instrumentos tradicionais. O luthier que impartirá o obradoiro, Pablo Pascual, formouse en Francia e no Reino Unido, nas mellores marcas de lutería. Ademais, é clarinetista e produtor de discos. González agradeceu a AMPA que lle brindara esta oportunidade ao conservatorio. Estes alumnos que temos no conservatorio, creo que hai un 95% de alumnado desas especialidades, tanto en frauta como en saxo como en clarinete, que anotáronse para facer o curso. Tamén se abreu a xente de fora do conservatorio, escolas de música, bandas de música, tamén se anotou algún alumno para participar. Esperamos que sexa do agrado de todos e que se poida repetir con outras especialidades. E afondou na importancia de que os músicos coñezan máis en profundidade o seu instrumento. Os rapaces non comprenden moitas veces a naturaleza de como cambiar unha zapatilla, como cambiar un muelle, pois Pablo valles a explicar como poder facelo, porque son arranxos que se fan en 0 coma e que, ao mellor, por culpa de non telo ben axustado, os rapaces non poden estudiar. Co cual, el valles a enseñar como poder facer esas reparacións. Tamén lles vai a explicar como poder limpiar todos os buratiños que ten, porque tamén moitas veces observamos que o sonido do instrumento non é todo oportuno, porque ten moitísima suciedade. A Concelleira de Cultura de Noia, Chelo Martínez, afirmou que se trata dunha iniciativa moi interesante. E que, ademais, hoxe en día hai moitísimos rapaces e músicos que poden mellorar pois eso, a calidad dos seus instrumentos e todo relacionado coa música. Por lo tanto, un agradecemento ao Conservatorio de Noia, tamén á AMPA que participa nesta iniciativa. Hai 25 prazas dispoñibles, o prezo da matrícula para os alumnos do Conservatorio é de 10 euros, para a xente externa de 15 e para os membros da AMPA é gratuito.